Este ano máis que nunca Paradela converterase no epicentro da Semana Santa no Salnés. Nesta parroquia meisina confluirán os actos religiosos de Xoves e Venres Santo de ata 7 parroquias da zona. Vamos a unificar las parroquias, ¿no? Aunque todas las parroquias que llevo no pertenecen al mismo concello de Meis, sin embargo, Ribadumia y Leiro, que pertenecen a otro concello, luego Romay, pues se unirán también a estas parroquias. También la parroquia de Covas en Meaño, la cual tengo bien administrar, irán todas y confluirán en Paradela. Esta é unha das grandes novidades deste ano da Semana Santa de Paradela. A outra é o regreso máis dunha década despois da Confraría de Santa María. Dende a organización salientan que con ela recupérase a esencia das escenificacións religiosas creadas por e para a veciñanza. Escuchando a los que tienen un poco más de canas que yo, hablan de esa tradición que ha llevado la Semana Santa y cómo nació en el seno de la Iglesia. Y eso es lo que también, aparte de lo cultural, queremos nosotros recuperar, ¿no? Este año se ha erigido nuevamente la Cofradía de Santa María de Paradela, de Pascua y Semana Santa. Daniel Castro mantense como personaxe principal desta Semana Santa, dándolle vida a Xesucristo. Canda el, un cento de persoas son as encargadas de darlle forma ao conxunto de representacións. Son imprescindibles para crear un ambiente, vale, é dicir que non son menos importantes pois que Herodes ou que Caifás. Hai os personaxes que sí que teñen un texto, que son os que nos explica máis ou menos un pouco a cousa, pero despois están os demais que sin eles pois sería unha cousa rara, vale? Entón son moi importantes. Mais alá do aspecto relixioso, a alcaldesa de Meis salienta que supón para o municipio contar cunha Semana Santa como esta, declarada de interese turístico galego e que aspira a converterse en nacional. Marta Giraldez pon en valor o traballo de toda a veciñanza implicada. A nós, desde o Concello, solo nos cabe darlle as gracias, en esta ocasión, outra vez a Fernando Ubiña polo gran traballo que está a facer, a todas estas persoas que están aquí hoxe e as que non están, polo seu traballo, pola súa entrega, pola súa dedicación, por todas as horas que dedican de forma totalmente altruista a Semana Santa. Como é habitual, a primeira escenificación terá lugar o Domingo de Ramos coa entrada triunfal en Xerusalén. O Xoves Santo representarase a última cea e o Venres as derradeiras horas de vida de Xesús. O Domingo de Pascua, Paradela despedirá a súa Semana Santa coa recreación da Resurrección.